Mentres non se termine o último bache da 540 entre Guntín e o límite con Ourense, non van a salir de aquí as máquinas. Incluso se nos dixo nos que fóramos vixiantes e que dixéramos por escrito ou por teléfono, como sexa, que, bueno, pues que durante os meses de maio, junio, xullo probablemente estén traballando aquí, que non quede ningunha máis mínimo bache na 540. Si é así, e espero que sí, que as persoas que estaban ali non temos por que desconfiar delas, bueno, pues estaríamos por satisfeitos e hasta certo punto contentos. Un pouco tarde, contentos xa da situación, porque a verdade é que unha situación absolutamente lamentable. Esta é a información que nos facilitou esta mañá o alcalde de Chantada. Parece que Fomento intervirá dun xeito máis serio que ata o de agora no arranxo da Estrada Nacional 540. Os primeiros traballos non cumpren nin de lonxe as expectativas co investimento de 1,5 millón de euros, pero a reunión dos alcaldes coa subdelegación do Goberno en Lugo este xoves parece amosar boas intencións. Nos presentamos as nosas queixas porque, indudablemente, sobre todo aquí na zona de Chantada, bueno, pues estuvose facendo parches como nos outros municipios, pero si queremos velo, aquí quedamos peor do que estábamos, por así decirlo, non? Eu se expuxen ali concretamente un día que, bueno, vou ver a ver que tipo de obras están facendo e a que nivel van. Habían estado traballando pues 3, 4, 5 días en Chantada, facendo os accesos a 540 e parchando 3 ou 4 zonas cativas. A miña sorpresa é que paso dunha zona subindo hacia a subestación que estaba, bueno, pues arreglada, salgo desa zona arreglada, encontro-me cunha zona que estaba, pero é probablemente a máis deteriorada e a que se incorpora hacia o polígono e toda a subida ao polígono. O que se nos dixo onte que se vai habilitar diñeiro de emergencia para arreglar isto. Ao parecer, según se me dixo ali tamén, que esta zona de Chantada, esas dúas zonas máis deterioradas, se habían deixado para enseñarlle a un responsable do Ministerio, que veo aquí a velas, porque non se creían que os informes que lle estaban mandando tanto da Guardia Civil de Tráfico como da Demarcación de Carreteras non creían que estuvera tan deteriorada como estaban. Nestes días, o alcalde de Carballedo confirmou por fontes da Dirección Xeral de Estradas que ao primeiro 1,5 millón investido se sumará de urxencia outro tanto, pero vendo realizado deica o momento e se se cumpre o compromiso de Fochán Carcero, o investimento antollaríase maior. Falouse de 1,5 millón inicial, do seguinte 1,5 millón que estaba para firmar concretamente o lunes, e o lunes non se había firmado, contaban que se firmara onte, pero en todo caso, para apróbense ou non se aproben os presupostos, que esperemos que sí que se aproben, que sería unha boa noticia, pero se non se aproban, incluso se vai a destinar diñeiro de emerxencias para activar a 540. E tamén se falou de outra cousa, que o ano pasado se nos dixo que estaban destinados 6,5 millóns nos presupostos do 2017 en todas as administracións cando tes un presupuesto que non o tes aprobado no seguinte, prorrogas o anterior. En canto ao proxecto da autovía A56, algo de información. San Martiño a Barrela parece que está en stand-by, parada, ainda que hai ali maquinaria, se ve material para continuar con ela. E outra zona que se falou, que por parte do xefe da Demarcación de Carreteras da Coruña se nos dixo que se iba a empezar co intercambiador tamén, que é o que comunica a 56 coa 54, que eso nos permitiría, por exemplo, os que accedemos a Lugo, ir de aquí e na zona antes de Guntín, antes de coller as curvas todas aquelas e pasar por Guntín, nos permitiría ir directo xa incluso desde a 540 hacia a 56, a de Lugo-Santiago. Eso sería importantísimo tamén para a comunicación. E o que queremos, que se lle deixou quedar claro ali tamén, que hai que activar as cousas de outra maneira, sobre todo a cuestión económica, non? E esta autovía que está cos proxectos feitos, todos os trámites medioambientais e todos os demais subsanados, e que o único que lle falte empezar tamén cas expropiacións nas outras 3 ou 4 zonas que hai que actuar, empezar cas expropiacións, dotala de orzamento e empezar as obras.